Gracias, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Bueno, eh, comenzar esta intervención facendo referencia eh, a unha trasedia que tivo lugar o pasado 13 de agosto na área portuaria da cidade china de Tianjin, na súa área portuaria, unha trasedia eh, que causou 114 mortos, ma, per, preto de 800 feridos, eh, un número eh, imposible de, de, de contar de desaparecidos, posto que en moitos casos ainda está por constatar esa cifra. ¿no? É unha traseria que se produce por a explosión de sustancias químicas e combustibles eh, nunhas instalacións eh, de carácter ilegal, situadas a menos de 500 metros dos núcleos residenciais e, polo tanto, que incumplía mesmo a normativa chinesa nesta, nesta materia. É un exemplo claro de como a avaricia e a irresponsabilidade teñen consecuencias terribles para as persoas causando víctimas eh, inocentes desa de, de propia avaricia e desa de irresponsabilidade. E esa avaricia e esa irresponsabilidade son dous sinais de identidade dendo noso punto de vista claros que se poden identificar coa planta de gas de Reganosa. Unha planta de gas situada a 200 metros dun núcleo urbá, o núcleo urbá de MEA, e a 800 metros do Arsenal Militar de Ferrol, a 900 metros do núcleo de Mugardos, a carón dun complexo petroquímico que almacena máis de 300.000 metros cúbicos de combustible e outros produtos químicos e que, polo tanto, supón un risco non só medioambiental, sino un risco importantísimo para a cidadanía algo que ten denunciado a veciñanza de Ferrol especialmente a través do Comité Cidade de Emergencia para, para a Ría de Ferrol. Pero si, por si isto fora pouco, por si estos motivos foran poucos, eh, a planta de Reganosa ten pensado, eh, ten previsto nos seus plans de expansión incrementar a súa capacidade coa creación dun terceiro tanque de 150.000 metros cúbicos de gas natural licuado, un segundo brazo surtidor e un novo vaporizador se incrementan pois a capacidade desta planta de gas, se acomete unha ampliación e se fai cando se hai constatado, se hai unha evidencia que a planta, a planta de Reganosa é claramente deficitaria. Unha planta que ten unha ratio de utilización do 28%, según os propios informes oficiais, nun contexto de descenso da demanda de gas natural, como é claramente constatable en un marco legal, en un marco eh, legal que permite unha estafa enerxética evidente, baseada na retribución fixa ás empresas gasísticas en función da súa capacidade de, de, producción outorgada e non en base á súa produción real. Un feito que, bueno, incrementa eh o xa que en 500 millóns de euros que xa leva costado esta planta en base a esa capacidade teórica instalado e que na práctica é a chave da estafa enerxética que as empresas eh enerxéticas pois eh somete a toda a cidadanía, non? En base a cánones eh que reciben en, para eh, suplir esas, esos teóricos déficits de producción. Mas estamos non só ante unha planta deficitaria, como acabo de decir, senón que é unha planta ilegal, tal e como estableceron as diversas sentencias, a sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, ratificada polo Tribunal Supremo, na que sanciona a modificación do Plan Xeral de Mugardos para instalar eh, esta eh, inefable planta de gas que, como decimos, supón un risco pola súa proximidade a ciudadanía, a veciñanza, pois máis que evidente. Unha planta construída, ademais, a través dun crédito, a través da, da extinta Caixa Galicia e o, o BBVA, de 416 millóns de euros, eh, que se viu secundada pola posterior entrada eh, no Consello de Administración de Reganosa do presidente desta entidade financiera, do señor José Luis Méndez, que ademais asumiu esta entidade 9,3 millóns de euros en accións e que se confirmou como outro desos magníficos investimentos realizados por esta entidade financiera que remantou na quebra máis absoluta, ponendo e comprometendo, ponendo en serio o risco o noso sistema financiero e, dende logo, implicando a desaparición de calquer proxecto de caixa de aforros para o noso país. Este era o tipo de magníficas inversións que facía o señor Méndez polo que, dende logo, mereceu esos 18 millóns de euros de, de indenización pola súa xubilación. Non? Pero, como digo, dende o inicio a planta de gas de Reganosa foi un cúmulo de ilegalidades, de irregularidades e de irresponsabilidades eh, que van dende ese acordo inicial, ese apaño entre o señor Fraga e a familia Tojeiro que permitiu un pelotazo, un verdadeiro pelotazo de 30 millóns de euros pola transferencia da, parce, da parcela e a transmisión portuaria para os usos. E todo elo sen nin tan siquera ter unha declaración de impacto ambiental como é perceptivo. Por lo tanto, son tres elementos que, dentro do noso punto de vista, obrigan a Xunta de Galicia a tomar medidas urgentes en relación con isto, unha planta, por lo tanto, deficitaria, innecesaria e ilegal e tamén perigosa para a ciudadanía. Creo que son tres razóns para que este asunto se tome en serio por parte do Goberno e, dende logo, se den explicacións de cales son os plans de futuro para esta instalación. Temos que recordar que a Xunta de Galicia eh, eh, posúe o 17,5% das accións de Reganosa, polo tanto, é unha parte non só so cómplice, sino absolutamente activa e protagonista desta planta de gas e debe, polo tanto, tomar medidas e actuar de xeito inmediato. Unha xunta de Galicia que non dubidou mesmo en agochar un informe negativo da Dirección Xeral de Conservación da Natureza en relación co dragado da ría acometido ese dragado da ría de Ferrol para incrementar a capacidade e o tráfico de buques gaseiros e que, polo tanto, implicou, implica, de feito, ese incremento do tráfico e da capacidade dos barcos un novo perigo que, para a veciñanza da contorna da ría de Ferrol. Son moitos os elementos que, donde logo, eh, eh, sobrevoan eh, por enriba da, da, da planta de gas de Reganosa, eh, sendo unha verdadeira espada de Damocles para a veciñanza da comarca, e, polo tanto, esa é a razón pola que a Alternativa Galega de Esquerdas insiste en que debe ser, dende logo, Eh, eliminada das nosa, da nosa ría, da ría de Ferrol e, polo tanto, por ese motivo, prese, preguntamos ao Goberno se si é consciente realmente da, da, temeridade, da temeridade da súa temeridade ou apoiar o mantemento dunha instalación ilegal, deficitaria e tan perigosa no interior da ría de Ferrol e mesmo permitir eh, o aumento do uso das actividades con gas natural licuado na súa contorna. Agardemos que se responda a esta cuestión e, dende logo, se eh, den explicación son a cidadanía a de Ferrol Terra que está tremendamente preocupada por esta materia. Máis nada, moitas gracias de momento. Gracias, señor Vázquez. Turno agora para o señor director xeral, señor Toz.